Aquí, na Illa Pancha, en Ribadeo, rompe unha onda que pode acadar os 20 metros, o panchorro. Porque la ola es muy cerca de la costa y es lo que pasa ahora mismo en Isla Pancha. Subirse o panchorro será posible co Illa Pancha Challenge, campeonato no que participarán 24 surfistas de zona internacional. O parador de turismo de Ribadeo acolleu a súa presentación. O que queremos é que Illa Pancha, Ribadeo e a Mariña este posicionada no mundo. A Deputación colabora coa organización cunha chega económica e a través do seu servizo de audiovisuais para dar soporte e cobertura ao evento. A nosa axuda pois, son 12.000 euros porque creemos en eventos destos que nos diferencien, que nos poñamos algo en valor do noso territorio. Profesionais e afeccionados ao surf agardan o momento no que as condicións meteorolóxicas sexan propicias. A luz verde do faro simboliza o inicio da espera que comezou o 1 de xaneiro e rematará previsiblemente en marzo. Non me podo imaginar o que pode ser cando ves unha masa de auga de 15 metros de altura e que aí tens que intentar, bueno, pois, que unha moto te leve, que te poña na cresta, que te lance e que logo te recollan para que non te estampe contra os penedos do panchorro. O Illa Pancha Challenge emitirase en streaming a través da súa propia páxina web.